Obradoiro logrou a oitava vitoria da temporada, neste caso ante un rival directo na loita pola permanencia. Superou no Sar o Andorra. Foi o día dun actor principal, Maxi Kleber, e tamén dun actor habitualmente secundario, Dani Miller. A súa mestura no último cuarto resultou decisiva pro triunfo do Río Natura Monbus, tanto en ataque, combinando 14 puntos no período decisivo, como en defensa, con 5 tapóns que deron a oitava vitoria. Y recibes 5 tapones y los otros te hacen 7 de 8 en tiro de 2 debajo del aro, pues es muy complicado ganar. As moles de Andorra non amedrentaron os interiores de Obradoiro. Ata o último cuarto, as triplas de Corbacho, momentos de Chagoyen e tamén do polaco Baczynski permitíanlle a Río Natura Monbus ir cunha lixeira vantaxe. Cliva parecía non ter o seu mellor día, mesmo con 2 mates errados no espazo dun minuto. Pero Moncho sabía que na perseverancia estaba o éxito. Creo que hemos hecho un gran esfuerzo defensivo en ese cuarto. Leído muy bien las opciones de ataque. 78 a 73. E o que máis importante, afastar a 3 triunfos a un rival pola permanencia e chegar con opcións de disputar a Copa na última xornada da primeira volta. Os resultados desta xornada abren as opcións de que a semana que ven Obradoiro se clasifique para a Copa. Para iso, o Río Natura ten que gañarlle necesariamente o Laboral Cucha. Ademais, o CAI ten que perder en Guipúzcoa por unha vantaxe que neutralice os 6 puntos de basquetaberaxe que ten sobre Obradoiro. E ademais, nun terceiro partido, o UCAM Murcia ten que perder en Tenerife ou mesmo pode gañar sempre que non recorte máis dos 12 puntos que ten perdidos co Obradoiro.